E agora, como lles prometíamos, vamos a situarnos aí en Outeiro de Rei, onde te atopas, Belén, porque aí, bueno, pues nos atopamos con un auténtico milagre, tal e como están as cousas en materia de natalidade, Belén, que aí nese lugar un terzo da poboación, pois xan cativos, non sei, cal é o segredo, compañeira? Pois sí, Rocío, aí o vedes nas vosas pantallas, aí están as nenas e os nenos baixando por ese tobogán, porque aquí, pois en Outeiro de Rei, a natalidade está que se sale. De feito, na parroquia de Santa Isabel, de onde son pois estas mamás, estas familias que teño aquí ao meu lado, hai casi máis nenos que adultos. Que está pasando? Pois eu creo que o fundamental é a conciliación e ter todos os servizos que necesitamos para criar os nenos todos xuntos no rural daquela maneira, pero é verdad que temos todo moi cerquiña, o súper, o cole medra, cada ano, verdad, mamás, o cole temos que facer máis aulas, e temos Lugo, a cidade temos aí un ladiño, e poden estar na natureza, con piscinas, claro, que máis queren? Non poden pedir máis, a verdad. Están como reis, vemos por aquí tamén que vos vivíades en Lugo, non? Nunha ciudad, nun piso, asfalto, e ao final vir para aquí, en que cambia, sobre todo na crianza dos nenos? En todo, na tranquilidade que temos, que poden estar fora todo o día, non pechados nun piso, vendo tele todo o día como están os nenos nas cidades, e aquí poden estar fora, disfrutar da natureza e ao mesmo tempo que diverta, temos a cidade a 5 minutos. De feito, moitos traballades en Lugo e de se vindes que está nada, uns minutiños. Nada, 10 minutos e estamos ali. Vale, por aquí, pois outra veciña tamén, que tamén con nenos, unha maravilla aquí, o rural... O rural, ao final, pensas que non, pero realmente non é tan diferente que na cidade, porque neste caso témolo todo cerca, e aínda que non o tuveras cerca, aquí temos tamén servicios básicos para pasar o día sin problema. E vemos aquí un parque en moi bo estado, tendes piscina, están como reis. Temos a suerte de que máis ou menos se vamos pedindo de boas formas, ímolo conseguindo, porque claro, ao final o que se quere é seguir crecendo con todos os servicios e que a cousa vaya mellorando. E o cambio da cidade aquí, por exemplo, para os nenos, como foi para vos? Mira, cando nosotros viñamos para aquí ainda non teñamos nenos. Costoume moito máis a min, por exemplo, o cambio. Eu era de cidade todo de sempre e costoume, pero ahora mismo penso non cambio. Non cambio porque ves as nenas veñen a buscarse unhas a outras as casas. Como toda a vida facíamos nós, O verdad? que facíamos nosotros de pequenos podemos seguir facendo aquí, sen medo de coches, de peligro ningún de carretera, nada. Aquí, maravilla, veñen as maiores a buscar as pequenas, levanas ao parque, están xuntos na piscina, é que é unha maravilla. Ese debe ser o segredo de que haxa aquí tanta natalidade, pois porque as nenas e os nenos están como reis. Así que voume acercar aquí xunto a eles para despedir aquí o directo, porque Outeiro de Rei... ¡Mala! Qué bonitas, Belén. Hai un biquillo moi grande para todos eles. Que maravilla, verdad, de ver esta estampa. Óscar, o certo é que non o INE nos dá aquí unha raiola de esperanza, non? Que hai máis nenos, parece. Efectivamente, por fin, despois de tantísimos anos, 12 anos, en pechar un semestre en positivo, podemos decir que sí, parece ser que en Galicia os pais e as nais están dándolle un pulo extra aquí a natalidade, amigos, así que imos celebralo un chisquiño, vale? Os datos son claros. Nestes 6 meses naceron 6.597 bebés, 8 máis que no mesmo período de 2024. É unha diferencia pequena? Sí, pero é un claro signo de recuperación, amigos. Isto equivale a máis de 31 nacementos diarios na comunidade. Non é o baby boom, pero xa podemos falar dunha mellora demográfica en Galicia. A principal razón desta mellora, que sinalan os datos do INE, pois apuntan a chegada de descendentes de mulleres de outros países e ao cambio tamén na idade das nais galegas. Agora mesmo, a maioría das nais dan a luz entre os 35 e os 39 anos, pero hai un repunte nas maiores de 45 que xa representan o 2% dos nacementos. É dicir, a idade cada vez menos impedimento para ter fillos e iso nótase nas cifras. Sí, son só 8 bebés máis, pero podemos dicilo alto e claro, Galicia mellora a tendencia e por fin temos un balance demográfico positivo, Rocío. Pois non estaba nada mal, dicía eu, tal como están as cousas das pirámides demográficas. Claro, Patricio, non sei se ten tanto que ver, como dicía aquí o noso Óscar, con que pais e nalles estén dando un pulo aí as cousiñas, senón como nos apuntaban aí en Outeiro de Rei, que repetían todo o tempo as nais, facilidade para a conciliación, non? Que
que eu creo que é como a gran batalla, non? É o contexto no que vivimos, non é que os pais, as nais, non queramos ter descendencia, nos queiramos quedar solo con un fillo ou ningún, non é eso, pero o contexto ten que axudar. Eu, sin desmerecer a xente de Outeiro de Rei, que lles mando un biquiño, o meu concello é o concello máis novo de toda Galicia, sí, donde sempre hai récord de natalidade, o concello de Ames, que medrou moitísimo exponencialmente na última década, sobre todo. Por qué? Porque ofrece todo o que necesitan as familias. Ofrece zonas verdes, unha vivenda asequible, todo tipo de servicios, boa conexión de transporte, colexios, garderías, parques infantís. Entonces as familias van aí e ven que é un pouquiño máis fácil pois ter fillos e criálos, porque as familias precisamos moitísima axuda no contexto no que estamos. Esta é a única maneira de que se revirta o problema demográfico que temos, que estes datos están moi ben, pero todavía seguimos tendo máis falecementos que nacementos en Galicia. Desarrollaba na conexión unha palabra clave que se chama conciliación. Sí, sí, Isto é a clave, e logo están os incentivos. Aquí na Xunta de Galicia ten a disposición das familias o bono Concilia Familia, que, en fin, se pode obter ata 500 euros a familias con nenos menores de 13 anos para poder, por exemplo, contratar unha persoa que coide nos fogares a eses nenos. Co cal, hai incentivos, educación infantil é gratuita. Co cal, hai múltiples incentivos que eu creo que son a base, digamos, para que as familias teñan nenos. É que eu creo que todo isto que estades describindo, Hugo, Patricia, explica a Gloria ese dato que nos contaba tamén aí Óscar, de por que as mulleres temos fillos cada vez máis tarde. Porque a vida non se pon fácil para telos antes, non? Fácil. Eu estou moi de acordo, e é verdade que as medidas tomadas a través da Xunta de Galiza parece que están dando algún resultado, pero hai algunha cousa que non podemos esquecer. Eso non cubre todo, e eso non cubre en que ti tes que ir a traballar todos os días. E que nas cidades dormitorio ou nas vilas dormitorio, que é o que vai a pasar, a xente máis nova vaise porque ten máis facilidades. Claro. Entonces, que pasa? Nas cidades, quen vai quedar? Alá vos. Sí, sí. Seguida así. Pero que necesitamos as mulleres, ahora mismo, é que se respete a nosa trayectoria profesional e nos axuden. Eu non podo sair, o outro día asistía a unha conversa con unhas caixeiras no supermercado, eu falo ca xente. Falo con todo o mundo, nunha conversación non era miña, pero metinme. Entonces, tú que non pode ser é que o neno ás 11 da mañá, porque o neno ten 3 anos, se faga pis encima, te chamen por teléfono para que tú teñas que ir a cambiarlo, vale? Iso non pode ser. É que claro, eso as nais traballadoras... Eso pasou unas a pero todas. pasa ou non pasa? Vamos, eso pasou unas a todas. Eso non por moito que fagas equipo coa túa parella, que o facemos, pero esa chamada, sobre todo dos 2 primeiros anos de colexio, de eso son as 12 da mañán, mira, o neno fixose pis, tendes que vir a cambialo, porque na maioría dos colexios non cambian os nenos, pero que os nenos entran moitos con 3 anos. Porque non teñen que nos cambie, porque non lle vou a pedir. Non, polo que cesa, hai ampas que contratan un Pero aí, Patri, que faz? É dicir, ti estás ao medio da redacción, botón de alerta, ti onde estás, eu onde estou, xa os dous levamos mudas no coche, quen está máis preto, quen pode chegar antes, se non, chamada a boa, por favor, achega... Claro, isto é diario, porque pode ocorrer en calquer momento. Cando non que esa mañán o neno se levanta con 39 de febre... E hai que darlle o dalsi, pero nadie lle quere dar o dalsi ao neno. E non podes levalo se lle das o dalsi, o neno está malo, entonces, claro, son moitos problemas. A única forma de que conciliemos é que as empresas, dunha vez por todas, entendan que os pais estamos xerando unha riqueza social e que hai unha determinada etapa na que necesitamos máis flexibilidade. Que as empresas o entendan e que a administración as obrigue. Que é a única maneira, ao final, de que entendan. Pois sí. Dígovos unha cousa, as nais e as aboas... Exactamente o mesmo, agora estamos falando disto. As nais e as aboas traballadoras sodes unhas auténticas heroínas, dígomolo de verdade. Pero que non quero heroínas. Dígomolo de verdade, xa, pero como están as cousas, sí. Bueno, por certo,